Castro, que é a que vai a facer o levar o máis importante na explicación do desenvolvemento deste plan, como non tamén o seu delegado de goberno, que lle dou a primeira ocasión, creo que coincidimos aquí na delegación, o seu delegado de goberno Emilio, dalle a benvida, tamén aos tres promotores locales que importantes que nestes planes, como son o GDR número 12, Valdeorras, coa súa presidenta, 7, perdón, 7, que nos acompaña aquí no día de hoxe.